un home que naceu en Lugo, que vivín a miña infancia no Páramo, na casa da miña avoa, formeime en Lugo e en Compostela, e logo, dende o 1968, vivín como profesor en Valencia. Na miña infancia, pois, os anos felices ali na casa do Páramo, na casa do Rodo, vivín con agarimo e con unha gran exixencia. Meus pais eran mestres de educación, de comportamento, de estudo e de traballo, non? E coido que eso foi definitivo. Un bon día sentín a necesidade de explicarme e de falar, escribindo poemas, non? A miña poesía é moi tráxica, é a vivencia e a representación dunha desfeito. Fixen filosofía e letras, ali tiven un gran mestre, o profesor Moreno Báez, que realmente foi o que orientou definitivamente a miña dedicación á literatura. Seguindo paso, pois, foi opositar, obtiven unha cátedra e marchei a Valencia. Eu necesitaba obxectivar a miña vivencia, a miña contemplación do país, de Galicia, do meu sentimento da galeguidade, etc. E entón, pois, pensei que descubrir o Mediterráneo e a luz e o mar que sería unha boa saída. Foi sempre unha persoa definitivamente guieira na miña vida, non? Porque non sei se como poeta tal, teño moi pouco sentido da realidade das cousas, da vida común. E entón ela é unha persona que sempre acertou a me orientar. Por fortuna fixen unha obra, fun xenerosamente recoñecido, moi xenerosamente recoñecido, estou moi agradecido por toda esa chea de recoñecimento. Estaríame se me lembrara como un escritor que quixo sempre ser fiel a sí mismo, a súa voz e ao seu mundo e ao seu modo, fora de modas. En este momento, o único que pido é tranquilidade e lucidez para seguir traballando.